Mira, ali está o noso compañeiro David. Que tal? Tes, por favor, agora... Nunca peor, Eu Como estou que moi a non? gusto. Pero vas no contar como, non? Como evitar esa dor das medusas e das fanecas... Para evitalo hai que... chamarme, morena. É que apuñe las gafas a que me transformo, de verdade. Ai, que detalle. É así. Será mellor chamar a un deles, Sí, non? mellor chamar primeiro a David, por favor, ven comigo, compañeiro. Que, por certo, tes un nome moi bonito. Sí, non ¿no? che dixeron, é así. Somos tocayos. Que tal, tocayo? Un gustazo. Mira, Silvia, como se rí. Home, se aquí non te arrepiaches con outra cosa, non, pero pasalo ben é o importante. Totalmente. Menudas fins de semana Claro. estamos dando a xente, de verdade. Aí, que tal estás Están pasando todos vos? de remate. Ben, bueno, Ben. perfecto, claro. A min dixerme, imos falar de picaduras de medusas, de fanecas e demais, e puxeronme aquí todo isto. Eu non sei moi ben que podemos facer con todo isto para Con evitar... uniformado que ves, deberías de ter algo de idea, ¿no? Sí, pero isto eche toda apariencia, isto eche todo para a cámara, que senón malo como debo. Pero claro, contanos, porque temos aquí, non sei, vexo aquí como unha especie de tarxeta, vexo aquí dous A ver, goles, contanos. vamos falar primeiro da picadura da faneca ou do escarapote. Vale, perfecto. O que temos que facer no caso dunha picadura de faneca ou escarapote é procurar aplicar calor, vale? A sensación dunha picadura de escarapote é unha sensación de dolor moi intensa. Ta ti picouche algunha vez? Sí, cando tiña 11 anos, creo, así. E que tal? Acordame que chorei, foi en Non perdes. queres outra, non? Chorei, mi madriña, é horrible, horrible. Sí, Pois sí. é unha sensación de dolor moi intensa, pero que realmente non ten mala solución. E a solución que temos sencilla é aplicar calor. Vale? Nos o que vamos facer no posto de socorrismo generalmente vai ser sumergir o pé da persoa en auga quente, o máis quentiña que a persoa poda aguantar, evidentemente sin provocar unha queimadura, para que o antes posible ese veneno que inxecta ese pez, esa faneca, ese escarapote, se desfaga e deixe de provocar esa sensación de dolor. Pero calor, vale calquer calor, porque, por exemplo, igual se a area está moi quente, igual podes poñelo pé na area, non sei se iso alivia ou non. Alivia, calquera fonte de calor pode aliviar. Que pasa? Que nos, ao ter medios nos postos de socorrismo, utilizamos o tema de sumergir o pé en agua quente porque é moito máis rápido e máis efectivo. Pero en caso de que estuéramos nunha praia na que non haya un servicio de salvamento e socorrismo, poderíamos recurrir a eso, a area quente un día destos de calor de verao, que a area absorbe calor, incluso o tema do asfalto tamén nos podería servir apoiar o pé a zona dolorida no asfalto para conseguir reducir ese dolor da picadura. Porque se no momento non, que sei, se estamos nunha praia que non teña socorristas e tal, se decidimos no momento aguantar ou non sabemos como actuar, canto tempo tarda esa dor? Tarda tempo. Pode pasar de uns 30 minutos, incluso unha hora ou un par de horas coa sensación esa de dolor intenso, se non facemos nada. Horrible, é increíble. Mi madriña. O bo que ten fácil solución. Solución sencilla, económica, auga quente e alivia de forma moi rápida. Eu escoitara, non sei se é un mito ou non, o de facer pis en riba da ferida. Non sei se é certo, se é peor o remedio que a enfermidade. A ver, desde logo o problema que temos é que eso non é higiénico. Claro. Por encima de todo, non é un remedio higiénico. A única solución pola que pode ter certo sentido é pola temperatura a que salen os ouriños do corpo, que é a 37 grados, que é a que temos nos no corpo. Entonces, un pouquiño quente vai estar, pero generalmente non é suficiente, nin é un bo remedio. É que depende que unha praia teña fanecas ou non. Non sei se hai algún estudio, nós, por experiencia, generalmente suelen ser praias que non son excesivamente batidas, é dicir, nas que o mar non traballa demasiado, e que a area a ese tipo de peixe lle resulta atractiva, que ten area fina e tal, aí suele haber máis presencia. O cual non quita que non hai en outro tipo de praias, quero dicir, que pasa que en algunhas temos máis presencia, en outras temos menos. Claro, que aí estaríamos vendo, pois eso, diferentes lugares. Sumergeríamos o pé no balde de agua quente, intentaríamos reducir esa sensación de dolor. Claro. E por que temos aquí isto, que é como unha tarxeta de crédito normal, un DNI, non sei? Isto falábamos polo tema das picaduras de medusa. Ah, vale, xa non é das fanecas, é da medusa. Isto utilizaríamos no caso dunha picadura de medusa. Isto sería como un medio de fortuna, no caso de que non tuviéramos nada máis. Que pasa? En picaduras de medusa, o que se poden quedar dios ao pel son os tentáculos do animal. Entón, temos que tentar, primeiro de todo, retiralos, nunca cas maus desnudas, porque senón vamos a urticarnos a nós se estamos axudando a alguén. Entón, utilizaríamos uns guantes, unhas pinzas, ou cunha propia tarjeta de crédito tamén nos serviría para retirar eses tentáculos que se poden quedar adheridos á pel da persoa. Hai como moitas lendas, moita historia coas picaduras das medusas, sabes? Entón, o primeiro que debemos facer é quitar... En caso de que haya quedado algún tentáculo adherido, tratar de retiralo. Vale. A continuación, o que debemos de facer é sempre
limpar con auga salgada, nunca con auga doce, vale, auga por qué? salgada, porque a auga doce reactiva o veleno, entonces volve a generar esa sensación de urticaria. Entonces, sempre con auga salgada ou suelo salino. Suelo salino tamén nos serviría, que é o que utilizamos no posto de socorrismo. É dicir, é o que non debemos facer nunca, recorrer a auga Auga 12. Auga 12 non debemos de utilizar. Vale. E aí o calor tamén influe nas medusas? Ou... Nas medusas non utilizamos calor. O que poderíamos facer sería aplicar frío local na zona afectada para reducir a inflamación que se genera e tamén generar certa sensación de analxesia na zona ou enfriala. Calor non, neste caso non é recomendado, no caso das medusas. E cas fanecas, por exemplo, que é o que nunca deberíamos facer, en todo caso? Non hai nada que genere moito máis peligro. Simplemente buscar a fonte de calor máis próxima para o antes posible tratar de... De cando me picaran lembro tamén que empuxaran así como... Eso xa non se fai. Eso xa non se fai. Xa non se fai, non. É que fai case 20 anos daquela, As técnicas van mellorando, ao final o máis efectivo é aplicar calor. Unha pregunta, funcionan os repelentes eses que agora parece que estánse a vender, que din que repelen as medusas e todo iso? Pois non teño escoitado moito deles, pero supoño que non, Además, todo o que sea entrar na auga con produtos químicos, generamos no medio ambiente un posible perjuicio e eu penso que non é moi interesante. Se hai medusas, o que debemos de facer é salir da auga e tratar de evitar entrar en contacto con elas. Con elas.